Que non, home, que non. Para, chiquiri. Non podes. Chiquera. É que, de verdade, leva a Rocío Meco e o Espiño Meco todo o día dándonos a brasa. Que queren ir ao entroido de Vilanova, que queren ir ao entroido de... Ai, de Vilaverde, home. Vilaverde en Melón, De Vilaverde en Melón, o que queren ir, xa dicimos que non, porque ali hai moitísima troula. Esos corpiños delgados que teñen, non lle aguantan esa troula, pero claro que sei que había cocido popular, que queren comer, bueno, que eu xa non podo aturalos, eu xa estou chea deles, porque queren ir de festa en festa. Estou vendo este plano, compañero, ponme aí se podes, aí este. Parece un concurso de tele que había que dicir, a audiencia decidiu que debe marchar da casa. A Rocío Meco. A ver, que vos a Vilaverde. En Vilaverde, home, Vilaverde, en Melón, que leva máis de 100 anos facendo cos seus mecos o que queren. Tanto que Jorge, un veciño, nos di que ali ata os mecos pican a leña, así que poñerse a traballar. Mira de por aí. Atende. Oiche, Jorge, vemos aquí o monte de leña e este puxéstelo a traballar. Fuimos traballar un pouquiño, non solo nós. Cantos pode haber repartidos por toda a aldea? Mais sobre uns 30 máis ou menos. E cando empezades a facelos? Normalmente 15 días antes. E imagino que ese entroido que está colgado nese pau dura o que dura a festa, non? Sí, no, ten que durar máis, ten que durar ainda 15 días despois. Oiche, Orlando, en Vilaverde non vos andades con chiquitas, é que son as 11 da mañá xa tedes o chourizo á mesa. Nós aquí sempre. Aquí o compañeiro non sei se comerá moito que xa ten a boca algo ocupada. No, pode que está botando un porro. Elvira, tú o fin de semana tamén ves hasta aquí troular un pouco. Sí, hai que salir, se faltamos nós, non hai nadie. Inspirámonos simplemente na tradición. Todo o que se encontra vale. Aquí o que se utiliza é roupiña cae pola casa e bella. Cousas bellas, eu que sei, unhas botas bellas, un abrigo bello. Cantos anos podedes levar facendo aquí este entroido en Vilaverde? Sobre 100 a 105 anos. E hasta cando tedes aquí festa en Vilaverde? Porque non andades con chiquitas nin pa comer nin pa festa? Nada, desde o sábado hasta o martes de carnaval. Porque os entremeses consisten así como nuns versos satíricos, non? Exactamente, foimos como unha comedia, pero nós chamámoslle entremeses de toda a vida. Non son entremeses de do plato. Isto é como unha especie de comedia. Se queremos o cocido, temos que quedarnos con esta cara. Sí, bueno, o cocido axuda moitos a facer o cocido. Solémolo facer o lunes á noite. Pasa que se nos está indo de man. Moito gastou esta na peluquería, fixo a permanente, tinguiuse, fixo de todo, Oiche, síntome tal cual como a Joselito, Non, vale ben, nos imos rumbo al Cairo. Este cabalo moitos cascabeles non leva, Non levo medio cabalo porque non hai, creo que non hai cabalos. A min dixéronme que tú levas aquí nun tractor un pouco máis grande en procesión, pero que os poñedes ben aqueladiños para ese día. Sí, é como se fora un traxe de novios, cando van a casarse. Da que non... Vos sabedes o que é entroidar, Este sempre foi o máximo. En disfraces, o millor. Dá un abrazo, me cago na... Pero que bonito! O espírito do entroido. Aí quedas, aí quedas! Deixa aí, queda! E agora que fai?